Baloncesto, Obradoiro perdeu co Real Madrid por 78-65 en un partido en que os galegos lograron plantarlle caros de laso no primeiro tempo. Tras o descanso, Madrid pechou o encontro cun parcial de 22-10 no terceiro cuarto. No primeiro cuarto, Obradoiro saiu sólido atrás e en ataque soubo aproveitar as vantaxes que lle xerou o Pusto Boi. Os galegos moveron con criterio, dominaron o rebote e mesmo chegaron a poñerse disputados 7 minutos, 10 arriba. A seguir chegaron os problemas. A lesión de Pozas, que estaba a ser clave na dirección, e sobre todo un tempo morto de Lasso que serviu de despertador. A partir del, os brancos engancharon un parcial de 11-0 e lles deu o mando do partido. O demais, foi comprobar a melloría defensiva do Madrid, o tempo que Obradoiro se ia diluindo, unhas veces por falta de acerto, outras, básicamente perdido. Os de Lasso chegaron a superar os 20 de diferenza no último cuarto, e a relaxación final deixou a distanza en 13, 78-65.